Non sei. Pode ser Zapatero outra vez, depois. Iso sí que non me preguntes porque non sei de partidos nada. Iso xa non empeces porque xa nada. Pois eu temo que gane o PP, porque están facendo unha campaña de, o sea, están desacreditando os contrarios máis que nunca, eu creo. Están resentidos polo que pasou fai 4 anos, entonces. Ai, non sei, nin idea. Pero eu penso que o que está. Porque ten moito conto, moita risa, que non me vai, pero é así. Gostar non me gusta nada, pero... O PSOE. O PSOE, penso que se vai gañar. Ni idea, yo nunca voto. Nada, só os deixo todos do medio lado. Que o PP non vai sacar maioría absoluta e non vai ter con quen xuntarse. A mellor sí, pero non che podo dicir porque non entendo. Parecenme bastante inútiles as campañas, sí. Non creo que se decida nada aí. Penso que a xente ten o seu voto decidido de antemão. Ou senón, non penso que as campañas o vayan cambiar para nada, nin os debates a dous da televisión española tampouco. Nada, chungas todas. Xa está decidido antes. Polos méritos. Eu penso que xa está decidido antes. Que sei, eso é cuestión de que foran máis xente bueno, que tuvera moita participación, pero así como un ou eso pouco vai influir eso. Pareceme unha ventaxa desde logo, porque, o sea, non sei, sempre beneficia os que vivimos en Galiza, vamos. Está claro que os partidos españois non se van a centrar única exclusivamente en Galicia e van a mirar pois polos seus intereses. Bueno, se ganará máis porque moita xente xa van estar pelo bloque. Eu penso que vai ir para baixo, sí. Non... Home, estar no poder sempre desgasta. E bueno, algúns erros, pois sempre ten. É máis fácil estar na oposición e subir que estar no poder e seguir subindo, penso. Tensa, máis que antes, máis que outros anos, non sei, pero bueno, todos os anos suele ser bastante tensa. Igual de tensa que sempre. Hombre, eu son unha muller de esquerdas e non teño problema ningún en dicilo, en recoñecelo e non creo que cambie nunca de opinión. Non son de ningún deses, nin do que está tampouco. Non teño por que decir de cal. Pero non me van ningún deles, que ven que me joroban para ser unha vella. Porque teño que traballar sendo unha vella. Porque non me gusta ninguno. Creo que hasta se podría acusar casi de golpistas ao Partido Popular. Son algo totalmente fora de serie. Cada vez están máis próximos ao franquismo. Nunca deixaron de ser realmente franquistas, pero cada vez peor. Veselle máis, intentaron disimulalo mentras estiveron no goberno e tal, de alguna maneira, sabes, camuflalo, pero agora nótaselle máis que nunca. Eu, se xa hai tempo, eu sempre teño voto fijo xa. Esquerda, dereita? Anda aí no medio desto. Home, pois afectar sí, porque dependendo de quen gañe, non do que se faga agora, de quen gañe vaime afectar igual que a todos, pois no día a día, en todo. O sea, a sociedade vai estar rexida por certo tipo de goberno que se decidirá, vamos, nas eleccións. No participo. Porque sí, non me vai ningún.